Este vindeiro domingo, 14 de xaneiro, disputarase en Aguiño a quinta edición da Milla Solidaria Heroínas de Sálvora. A cita, que terá lugar a partir das 11 da mañá dende o peirao da localidade, estará dirixida a todas as categorías, incluindo tamén a modalidade de zapatilla inclusiva. Este ano tamén se incorpora unha andaina. Empezamos ás 11 da mañá a andaina, despois ás 11:05 cada 10 minutos salen categorías independientes, xa que é unha distancia corta. E despois unha das probas máis fortes, as máster, salen ás 12:35, despois da categoría zapatilla inclusiva, que este ano vai abrir todo ambas, sobre 12 e 15 atletas que están preparándose. Todo o recadado a través da inscripción irá destinado a Cáritas Parroquial de Aguiño, entidade dende a cal agradeceron o xesto. Como representante de Cáritas de Aguiño, agradezo ao Concello de Ribeira por acordárense de nós e teren esta andaina que nos facía falta. Desde o Concello de Ribeira queremos agradecer á Cofradía de Aguiño por deixarnos a lonja, porque despois de facer estas probas todas vaise a comer un chocolate ali quentiño, depois que estes tempos están tan fríos, falta fan. E ademais pedir a todos os veciños e veciñas que se podan xuntar a esta andaina, como é tan solidaria, e sobre todo por as parroquias que o necesitan todo. As inscricións cun custe de 5 euros poderán realizarse ata o vindeiro xoves día 12 a través da web de Galitiming. Dende a organización agardan superar a cifra de inscritos da pasada edición, que se situou en preto dos 180 participantes. E as inscricións están abertas ata o xoves ata 12 da noite, xa hai inscritos sobre 120 persoas para a andaina e sobre 60 para a participación da milla.